baixamos a 140 familias, cando estábamos atendendo ano pasado 260 e pico. É unha baixada importantísima. Non somos analistas nin facemos estudios estadísticos, pero está claro de que algo se está movendo, porque o único dato que temos así un pouco real é que moitos inmigrantes volveron aos seus países, especialmente latinoamericanos, chilenos e peruanos. Por contra tamén están vindo venezolanos, temos xa unhas 5 ou 6 familias venezolanas que veñen refugiados, como refugiados políticos, con bastantes necesidades, pero, bueno, fóronse moitísimos máis de Chile e Perú. A pesar deste descenso, dende Cáritas alertan da precaria situación en que se atopan moitas das familias ás que seguen prestando asistencia. A maior parte non pode facer fronte a necesidades básicas como a alimentación ou a vivenda. Este ano pagamos uns 40 meses de alugueres a familias distintas, recibos de luz, auga, suministros moitísimos tamén. Depois tamén temos unha serie de axudas como poden ser reparacións en casas que están con unha gran precariedade, electrodomésticos. E depois en promoción laboral e empleo. Isto non está relacionado cos cursos que facemos, pero hai moita xente que quere facer un curso de manipulador de alimentos ou un curso básico de mariñeiro pescador, todos estes cursos que hai que non teñen cartos para afrontar a matrícula e o curso, e tamén estamos facendo un esforzo nese sentido, e as peticións que tuvemos este ano foron todas atendidas. A este apoio formativo súmanse os cursos organizados directamente por Cáritas para incrementar as posibilidades de inserción laboral dos usuarios. Ademais de colaborar estreitamente con servizos sociais, dende a entidade quixeron destacar o apoio de numerosos particulares e empresas locais que prestan servizo desinteresadamente, como farmacias, clínicas dentais, conserveiras, froiteirías ou comercios.